Otero Pedraio consideraba 3 niveles da xeografía: o alto, seguramente está Trasalba; o do medio, onde está a igrexa, e o da baixa, non? A parte da baixa. Da parte da baixa, como dicen en Portugal, ali no Douro, na baixa, naceu Pérez Alberti. Bueno, non sei se naceu, pero vive, porque non sei se naceu por catar... Sí, pero por accidente, non? Pero é dali, da base do Ribeiro, non? Desa boca ribeira de Otero Pedraio, eu estou na cima, e ele está no fondo. Son 2 conceptos distintos da xeografía, pero da mesma vida de Otero Pedraio. Non vou facer a bibliografía de Augusto Pérez Alberti, que é doutor en xeografía, doutor, supoño que é xeografía, non sei como era o tempo nese momento, pero vaise doutorar dentro de un mes en que? Pois en biología, en recursos naturales e medio ambiente. En edafoloxía. Edafoloxía, o sea que dentro dun mes será doutor en edafoloxía, non? Porque Pérez Alberti, que está xubilado como catedrático, continuador de Otero Pedraio. Eu creo que a línea é Otero Pedraio, Río Barja, Pérez Alberti, non? Non se quedou algún catedrático ali metido? Non, Liga Galega é esa, por lo tanto, é un continuador de Otero Pedraio. Solo no medio se meteu Río Barja, non? Que foi profesor meu, tamén en Santiago. E non vou facer, polo tanto, unha biobibliografía de Pérez Alberti, tan só destacar que é xa Premio Trasalba desde o ano 2002, creo, Premio Trasalba de Otero Pedraio. Por lo tanto, a relación e a xustificación de por que está aquí Augusto Pérez Alberti non é só a razón académica, non? De que o seu continuador no estudo da xeografía, e iso vai nesa dirección, vai ir a exposición del, facendo referencia ao que tamén dicía e dixo Xesús Alonso Montero, non? Ese concepto da xeografía da paisaxe, que é Otero Pedraio, que tamén descrita nos quedou na Guía de Galicia, que sigue sendo da mesma actualidade cando escribiu que hoxe, non? Mudaron as cousas, pero non mudaron tanto como que non podamos recoñecela na xeografía de Otero Pedraio. Por iso, para min foi unha gran satisfacción e agradezollo, casi tamén ten a obriga de dedicarse a elo, porque ele é membro do padroado da Fundación Otero Pedraio, Premio Trasalba 2002 de Otero Pedraio. Por tanto, a parte de vir por a relación que ten persoal, académica, con don Ramón Otero Pedraio, tamén por a súa obriga que lle corresponde como continuador, non, da memoria de Otero Pedraio. Deixo a palabra, entonces, a Augusto Pérez Alberti. Graciñas. Moitas gracias. A verdade é que aí Juan chafou. Eu pensei que era o primeiro catedrático de Xeografía Física da Universidade de Santiago, pero non, son o segundo. O primeiro foi Otero Pedraio. Según me dixeches, era a cátedra de Xeografía Física. Eu pensei que era Xeografía Humana, era Xeografía Física. Vale, realmente Río Barja, en ese aspecto non estaba no medio, porque era catedrático da escola. Ya, escola universitaria. Estábamos a ter... Bueno, pois sí, eu son da Ribeira, igual que boa parte da tua familia, a Ribeira que estás, a medio cabalo tamén entre a montaña e a Ribeira. Ben, eu quería presentar aquí, teño que dicir que estou liadísimo co tema das tesis. Eu metíme na tesis porque cando me xubilo estou, digamos, no punto máis álxido da miña investigación, e cando consigo ir a Antártida que non podera ir, e cando publico Nature, e cando estou, digamos, a nivel máximo. Entonces, non podo parar. E ademais, como xa dixen tamén públicamente, non vi ningún escritor que deixe de escribir, non vi ningún pintor que deixe de pintar, non vi ningún actor que deixe de actuar, porque teño que parar eu. Entón, lógicamente, continuo. Continuo é unha forma de continuar, porque eu non podía ser emérito por razón de que non tiña 30 anos na USC, eu fora antes catedrático de instituto, co cual cheguei no 91, non podía ser que non tiña 30 anos. Entón, sí, o que son profesora a Zonora en que tal, pero non ten as mesmas, digamos, non sei como dicir, requisitos ou non requisitos, sí, pero non ten as mesmas competencias que ten o emérito. E entón un día dixen eu, pois mira, o que vou facer é facer unha tesis co cual así podo seguir indo a Antártida como alumno, efectivamente, eu estou no proxecto Antártido como alumno de doutorado. E
E, bueno, por eso me metín e seguí con estos rollos. Pero estou liadísimo, co cual, cando Eduardo me invitou, dije, bueno, pois a ver de que falo. Entón, dixen, bueno, pois vou facer unha cousa. Eu levaba tempo traballando, me acordei despois na tese de Manuel, que ten que falar en Manuel, que agora é o que máis sabe da xeografía do Otero Pedrallo, Manuel Arroyo, que temos aí, non? Que a máis non é un pouco máis novo que a min, pero igual que a min, pois eu xa tesis de ser funcionario mucho na Xunta, fixo a tesis e presentou foi pouco tempo. Entón, dixen, bueno, pois, podo falar do que sí contolo un pouco, que é a paisaxe do Otero Pedrallo, e como esa paisaxe despois, a mellor xeito de coñecela é pateando o terreo, non? E entón, aproveitando tamén que Peregrinaxes vai cumplir tamén 50 anos, non, 100 anos. 100 anos de que fan a viaxe entre a Praza do Ferro en Ourense e Santo de Treixido, dixen, pois, eu me puxera a traballar fai tempo en reconstruir a viaxe mediante sistema de información xeográfica. E teño traballo a medias, porque localicei, montei, e por iso dixen, bueno, pois eu vou falar primeiro da paisaxe, e despois, mediante seguindo o recorrido e empregando o que eles deberían empregar, que era o mapa de Fontán, porque non había outro, e empregando os mapas que viñeron despois, do mapa as minutas, sobre todo, do mapa topográfico nacional, que se fai por os anos 30, bueno, empecé a facer incluso algún xa nos anos 10-20, pero se fan sobre todo nos anos 30-40, e empregando a fotografía de bola americana do 56, que é a que nos podía chegar un pouco a como era a paisaxe que eles foron recorrendo ao longo desos máis ou menos 200 kilómetros, creo que foron 8 días, con as camiñatas en torno a 20 kilómetros ao día a pé, bueno, depois falo deso. Entón, primeiro vou falar un pouco da paisaxe en Otero Pedrallo, para non enrollarme demasiado, que máis ten un pouco tempo, e cousa que é rara en mí, escribín a primeira parte e a segunda parte xa falo seguindo o SIG. Ben, cando lemos os textos do Otero Pedrallo, decatámonos da importancia que para él tiña a aprendizaxe directo, daquel que xorde da propia contemplación do espacio xeográfico. Non hai na súa obra máis que breves referencias a científicos que traballen no eido da xeografía, enmarcado nunha corrente xeográfica decimonónica, tal é o caso de Humboldt, de Ritter, de Richthofen. Foi, sin dúbida algunha, do contacto coa terra, onde comenzou a analizar a súa dinámica, a interacción home-terra, e é a partir de Trasalba onde comeza a admirar e amar as paisaxes. E é a partir dos lugares máis próximos onde esboza esa diferenciación para min xenial de montaña, ribeira e bocarribeira. Pero eu dito montaña, bocarribeira e ribeira. En problemas de xeografía galega, fala de como a altitude xoga unha función especial nas diferencias locais, establecendo doadamente unha sucesión de caracteres, aínda que poucos, pola pequena diferencia das cotas dende o río, Vilamarín e Madernás, por exemplo, a Cea ou Carballiño, pero mellor precisados entre estas localidades é Ourantes, Trasalba e Untes. Para un do Val de Arrabaldo, por exemplo, xa Trasalba é montaña, se ser unha parroquia con terras de ribeira e só estar separada por unha costa empinada. Costa empinada que eu utilizaba como sistema de entrenamento nos meus anos atléticos, e que primeiro subía correndo, ainda máis mudaba o percorrido para ir para Sotomanco para que fora máis dura, despois subía a pé e agora subo un coche porque os anos non perdono. Para un do Val de Arrabaldo, por exemplo, xa Trasalba e Montana, dicía con ser unha parroquia con terra de ribeira e só estar separada por unha costa empinada. Mas tamén para o de Trasalba e Montana a Moeiro, que ten casi idéntico horizonte, e máis Montana, Vilamarín. A parroquia de Trasalba pertenece á zona de transición entre os Chaos da Moeiro e a ribeira representada polos Vals do Miño e Barbantillo. Poucas parroquias tan raramente de bocarribeiras, dicía Otero Pedrallo. Paulatinamente, Otero Pedrallo vaise decatando da importancia da rocha, da altitude, do clima e das accións antrópicas na construción e destrucción das paisaxes. É, sin dúbida, o coñecemento do paisano, do labrego, da parroquia de Trasalba, dela aprende a diferenciar os tipos de solos para o cultivo, a importancia da insolación, da pendente, da abundancia de auga. Despois, o ir recorrendo, pateando, a terra vai descubrindo novas paisaxes. Cando se len os traballos xeográficos do Otero Pedrallo, chegas á conclusión de que a súa paixón era a descripción da paisaxe. Pensaba, literal, que para conseguir unha impresión o máis completa e viva posible dunha terra non hai mellor sistema que escolmar unhas poucas paisaxes xeográficas características, como se di no seu traballo, Problemas de xeografía galega, na página 20.
Neste mesmo traballo, na páxina 20 tamén, define en certa medida o que ele entende por paisaxe. O xogo diario dos variados factores da terra, da atmósfera, da vida do home, que nun estado illado figuran desartellados e privados do dinamismo da súa realidade de loita e asociación. En relación coas mulleres e cos homes, da relación das mulleres e dos homes coa terra, dá como froita a paisaxe. En Paisaxe e problemas xeográficos, di, en contacto directo e constante con el medio natural, el pueblo trabajador y sensitivo, alejado de la contemplación mística de la doctrina teológica, anima la naturaleza, la personifica, la siente como un conjunto de presencias reales, amigas y enemigas, y a veces transporta a sus creaciones artísticas unha viva expresión de paisaje. O traballo acotío dos homes, e sobre todo dos labregos e labregas, aparece condicionado polo medio que se convirte en determinante. El elemento esencial del paisaje gallego, la roca granítica, esquistosa, con su peculiar proceso de erosión, proporciona un determinante al tratamiento arquitectónico. Sin embargo, non só é a rocha a causa principal que determina a paisaxe, tamén os solos ou a abundancia da auga teñen un papel importante. No seu itinerario de Ourense a Santiago, que aparece no traballo de Paisaxes e Problemas, atopamos en varias ocasións o que estamos a dicir. Los chaos que cruzamos forman parte del conjunto de tierras que con diferente matiz, por la altura y el relieve, guardan el tipo de los clásicos chaos de Amoeiro. El suelo arenoso, solo en algunos trozos de arcilla, ostenta cosecha de maíz. Las tierras de regadío se llaman naveiras, las de secano heredades. Algunos abedules aislados en terrenos húmedos parecen un anuncio de la montaña aún lejana. Estás a referir en este caso a terrenos enclavados na parroquia do Castro de Beiro. Máis adiante di, subindo por nuestras yermas, en las que la vegetación del maquis va creando una capa de tierra fría recortada por las aguas que en algunos lugares se depositan en ellos. Otero Pedallo decátase de que, por unha banda, o galego intensamente labrador e pescador se incorporó entrañamente al paisaje, hasta el punto de que solo alguna corta extensión de montaña no guarda la huella humana y aún ofrece obstáculo definitivo, por lo menos al paso de los hombres, tamén seguindo o libro de Paisaje e Problemas Geográficos de Galicia, que indica claramente a forza da sociedade galega capaz de humanizalos. Esta dependencia do home respecto ao medio levo a dicir, na síntese xeográfica, que o paisano traballa a terra intensamente facendo a dar de toda clase de froitos. Seu ideal sería non ter que mercar centeo, millo, fentos, nin toxo, nin leña. O cultivo xeral impón variados xéneros de vida e tradúcese na psicoloxía. Por exemplo, o riberán é cultivador dos viñedos coa súa labor intelixente, consciente da riqueza que produce é moi diferente do que traballa as searas de centeo nas planicies, o que cría potros e bois na montaña, do que traballa intensamente as hortas preto dos centros poboados. Hai nos seus escritos influencias dispares, por unha banda daquelas que, como Russell, falan dun determinismo xeográfico e por outro de autores como Vidal de la Blas, que frente ao anterior dan unha maior importancia á posibilidade, dai o posibilismo, de que o home sexa capaz de domiñar a terra e de enxendrar xéneros de vida. Desde a perspectiva de hoxe, en día, a súa visión das paisaxes pode parecer simple. Hoxe admítese que na xénese dunha paisaxe entran en xogo dialéctico, o substrato rochoso, os movimentos tectónicos da codia, os cambios climáticos que se produciron ao longo da historia, xeomorfolóxica, a acción dos seres vivos, animais, a acción do home en sociedade en función de etc. Admítese que as paisaxes non só varían de sector, sino que tamén o fai a presión que ten cada quen da paisaxe en función do seu nivel de vida, cultural, ideolóxica, etc. Porén, Otero Pedrallo, sin ter unha formación eminentemente xeográfica, ia máis alá da simple enumeración de aspectos diferentes dentro do espacio. Analizaba, por unha banda, as paisaxes como entes que nacían da loita, non importa en que relación, do home coa terra, e por outra, decatábase de que as paisaxes non eran eternas nin inmutables, percibía que cambian co paso dos anos, da historia e incluso do paso das estacións. Non debemos esquecer que sempre falaba do tempo xeolóxico e do tempo histórico. A xeoloxía marcaba, digamos, a gran estrutura da forma do relevo, por exemplo, pero o tempo histórico marcaba a realidade da paisaxe actual, que é froito de nada, do cambio dos últimos séculos.
A camiñar cara a Santiago de Ourense ou as Rías Baixas ou as Altas de Santiago percibía cambios nívedos. Sen embargo, estes, ao producirse de xeito imperceptible, non teñen uns límites precisos. A saída do Val de Ourense para iniciar o camiño cara a Santo André de Teixido, víase que, como narra en Peregrinaxe, do que vou falar despois, observa como a paisaxe vaise transformando. Por Gustei, di, vaise enchendo o peito o ar da Boquerribeira, aínda non ollan senón un segmento dos ciclos das serras. Onde remata a Ribeira? Cambiante matización da paisaxe, dificultado de pôr os marcos, Ribeira, Boquerribeira, montaña. O Otero xeógrafo entendía que a paisaxe ou as paisaxes galegas hai que analizadas como algo inestable, cambiante, pois a paisaxe solo como ciclo e proceso, como tendencia e historia, debe comprenderse e estudiarse, e non como fondo indiferente, lejano ou todo o máis anecdótico en relación con os hombres. E hai que achegarse a ela, hai que buscar a paisaxe non como parque de recreo e como sentimientos ou afanes de turismo. Hace falta un espírito peregrino para sentirlo e sorprender unha belleza recóndita que pocas veces se acompasa por el concepto de lo bonito, de lo tranquilizador que se busca en los bellos paisajes. Muchos de Galicia no lo son en la estimativa general. Los rudos, abruptos, en que la vida histórica parece anclada en el románico, son quizá los más dignos de reflexión y amor. Y los consagrados por el turismo, las rías laucas, los valles georgianos, de molinos y viñedos, el pinar sonoro de la costa y el pazo dieciochesco de largas resonancias, exigen ser visitados cuando el invierno ahonda los ponientes y la lluvia disuelve las perspectivas, y no solo en el brillante verano y en el cálido y epilogal otoño, dice na Guía de Galicia, na páxina 190 da edición de 1945 que teño aí no peto. Iso é importante porque había que vendelo. Galicia chuve a arte, non? En Santiago, o sea, a Galicia hai que visitala, é fermosísima en outono. Cando é o momento de ir a Ribeira Sacra? No brao, non. A Ribeira Sacra é todo verde. Cando é máis espectacular? No outono. O sea, que tamén o inverno, como di Otero, dalle valor aos paisaxes. Desde a perspectiva actual, podes afirmar que moitas das ideas sobre a paisaxe, dunha enorme intuición, non só están vivas, senón que convén retomalas e reforzalas. A súa visión de cambio no tempo e no espacio da paisaxe como elemento constante de evolución por mor da vitalidade das xentes que habitan nun territorio que se foi construindo e destruindo ao longo do tempo por mor do traballo non sempre doado dos seus habitantes, a súa visión da paisaxe como historia materializada en aldeas, lugares, campos de cultivo, ideas non sempre explicitadas, pero que se poden aprender da lectura dos seus traballos xeográficos. Para un xeógrafo do Ribeiro, inda que a mí non se me relaciona moito con Ourense, eu que me doi, eu son ourensán, inda que vivín polo mundo, fundo un lado para outro, agora son vigués. Tamén a nosa se condena é que os de Ourense que vemos en Vigo, non? Pero bueno, pero sí, eu son dicía que para un xeógrafo do Ribeiro, da Ribeira de Santa Cruz de Rabaldo, como a quen lles fala, que viviu anos na montaña de Taballancos e que con relativa frecuencia ascende dende a súa aldea ribeirana pola Bocarribeira de Soutomanco ou Fechos, camiño de Trasalba. A lectura do Otero Pedrallo axudárono a aprender moitos dos problemas de ocupación do espacio, a comprender o papel do solo nunha sociedade tradicional, na que cada parcela estaba perfectamente vencellada a súa potencialidade, os lameiros nas valgadas, a vira dos regatos, os campos de centeo nas ladeiras ou terras de solos menos profundos, as hortas ás beiras das casas, ali onde era doado atopar solos máis fértiles e transportar o estrume e o esterco. E, segundo os seguintes consellos do Otero, imos viaxar para coñecer as paisaxes que lles acompañou a él, a Vicente Risco, a Ben Xosei, desde Ourense, saindo na Praza do Ferro, ata Santo André de Teixido en 1927. Casi fai 100 anos. Vou agora pasar, entonces, dito anterior, a unha parte máis técnica, pero que é a única maneira de poder enseñar aquí. Teño que lanzar o SIG. Ben, que fixen aquí? O que fixen é conseguir
que o mapa do Domingo Fontán estese o referenciado. O sea, que ao ter latitude e longitude precisa, eu podo acoplarlle capas as que queira. En este caso vou xugar co mapa de Fontán, que é o que seguirían eles, porque non había outros mapas. Os mapas que ten na guía de Galicia son por provincias, son moi xerais. Eu supoño que seguirían o mapa de Fontán, que aparecían, por lo menos, algúns camiños, e non sei como fixeron, eso sería para ver. O que fixen eu, entón, combino esa capa co modelo digital do terreo. En este caso, para que non me pesara moito, metí un modelo digital de pouca resolución, solamente 10 metros, o sea que sería un píxel de 100 metros, podía meter 2 metros, un píxel de 4, pero, bueno, tarda para que vaya máis rápido o programa. E despois, o que xa comentei antes de pasada, empreguei as minutas, que tamén se poden descargar xa se referenciadas do Instituto Xeográfico Nacional, que eran digamos, os mapas impresos anteriores á publicación definitiva do mapa topográfico nacional a 1.50.000. Ben, sobre o que dicía sobre o libro, que iban citando os lugares, fun colocando, digamos, puntos. Aquí se pode ver. Este é todo o mapa de Fontán. Perdona que teño que eliminar isto. Estou falando para mí mismo. Para mí. É para ti. Espera que vou a pechar isto. A ver. Sí. No, teño que pechar isto. Teño que abrir isto. Aí. Entón, bueno, como te puxen as serras por riba, pero se quitamos as serras para que non nos líe, este é o mapa de Fontán e este é o recorrido. Está aí ben perfectamente. Se nós ahora lle metemos en riba, por exemplo, este sería o mapa topográfico, o modelo digital de terreo, para que se refresque. O mapa digital de cada píxel de 10 metros, con o cual xa nos permite ver mellor o relevo. E despois, e ora despois me chego, despois o que eu utilizo son as minutas. As minutas, que lógicamente aí están referenciadas, pero non cadran, pero que nos permite ver como sería a paisaxe que van os tres viaxeiros que van atopándose. E un elemento máis que me esquecía, e é utilizar a ortofoto, espera que se vai daqui, vou a quitar esta de aquí, e vou a quitar aquí, ahora me vou a chegar, vou a quitar as minutas, perdón, as minutas, aquí está. E isto que sería a ortofoto, a fotografía a ver, Augusto, onde estás? E aí está. Ben, eles salen, entonces, aquí, claro, tiña que ir, o que teño montado na como se chama? Na presentación son día a día. Vámonos mal de tempo, mellor case vámonos seguir punto a punto, es que encendo nos 2 días que tardan. Eles tardan, eu creo que son uns 8 días, a camiñeta dura, sobre todo para don Ramón, que colle unhas vinchocas aí, que ao final teño que curar, vai visitando amigos polo camiño, incluso algunha relación con vellos galeguistas, eso vamos a deixar aí, e vamos a centrar que o que creo que é máis interesante para que viran como era aquelas paisaxes que visitaron eles no ano 1927. Eles salen de Ourense, vamos a empezar con o mapa de Fontán, que é curioso. Hai que pensar unha cousa. Non hai unha sincronía perfecta entre o mapa novo e o vello. Pero, ojo, que iso está feito fai 200 anos, cun teodolito, O sea, que se comparamos non é comparable. Non podemos comparar nunca, que iso é un erro, un mapa que se fai a unha escala 1:1. Cando eu agora vou ao Codrón, que é outra das miñas aficións para traballos de costa ou da montaña, eu podo conseguir modelos digitalos de 1 centímetro de resolución. Se eu vou voando a 30 metros de altura, se vou a 10 metros, podo sacar aí que se ve hasta a pediña máis pequena.
Pero non podemos comparar un modelo que se fai a escala un 50.000 que un modelo que se fai estas. Iso non é correcto. Inda que se cometeron erros. Cando se fai o catálogo de paisaxe de Galicia, mistúrase un bello mapa morfolóxico que podía ser unha escala 1 millón con o SIOSE que é a escala 25.000. Resultado, un desastre, que temos que os vales sublitorais que eu dibuixo ao lado do mar aparecen no Sil, que unha parte da miña casa ali en Santa Cruz é un tipo un tipo climático e outro. Non se poden misturar nunca capas distintas. Se poden misturar para un análisis deste tipo que é máis ben anecdótico no sentido de ímos ver como se podían ver eles o territorio naquele momento e vamos ver como se podía ver pois no ano 40 ou no ano 56. Eles salen aí da Praza do Ferro. Salen da Praza do Ferro e van andando. Se nos collemos a contorna de Ourense e o vemos por exemplo, vámoslo ver no mapa, aí está. Ourense, lóxicamente, no 56 era moito máis pequeniña, e o que é máis interesante, o que eles van recorrendo na Estación Bella hasta a primeira parada que está por aquí, que non, van por Cudeiro, van por Gustei e paran en Viana. Pasa por Cambeo, é a primeira, non me acordo de memoria todas ahora, pero non vou a dicirlas porque non me acordo de todas. Pero eles que van vendo polo camiño. Por exemplo, aquí, San Praza do Ferro, empezan a andar, que temos aquí? Temos un territorio que, se o vemos, por exemplo, na minutas dos anos 40, aí está, Cambeo, son aldeas moi pequeniñas, pero están aí. E é interesante porque, aparte de aparecer nas minutas, de aparecer a igrexa, a veces aparecen os muiños, nun traballo que fixen para o Museo do Sil, en Riba do Sil, alá no Courel, as Contañas do Courel, empreguei as minutas para poder facer o mapa de onde había os portos, os pasos, por exemplo, a barca, a chamadora para antes estación, a barca era a barca porque había a barca, que iba dun lado para outro. Entón, as barcas, os portos, aparecían ali, as fábricas de luz, as primeiras fábricas de luz, que eran moi locales, que eran como muiños, a veces eran muiños, tamén aparecían fábricas de luz, ou aparecen, por exemplo, os muiños, co cual permite ver a cantidad inmensa de muiños que había en Galicia, en cualquier zona, e os pouquiños que quedan, non? Aparte de cambios na chuvia que os hai, cambiou todo, co cual se desapareceron casi todos. Entón, aquí, iso me queda por facer. Se contaba a Manuel que é unha cousa que empecé xa fai tempo, pero que me come o traballo. Entón, teño que acabar primeiro que teño que acabar, pero sí que me apetecía primeiro que o teño feito, porque isto que teño aquí en puntos o teño en KML. Pois que non sabedes, o KML ou o KMZ é que eu paso a alguén o pode abrir no Google Earth e ten os puntos por onde vai. Pero ora quero facer eu a liña, que a liña non a fixen, pero teño que ir utilizando os camiños para facer, digamos, o track inteiro. O ideal sería facelo a pé. Claro, eu sempre o digo, cando era mozo subín a todos os sitios, no Polo Norte, no Polo Sur, no Himalaya, nos Andes, pero ora teño os anos que teño, e xa non me podo, digamos, meter en aventuras, teño a espalda un pouco tocada, de ir facendo o camiño, que era o ideal, co GPS, e vas tomando os puntos. Pero sí que podo facer cos camiños, co cual, o que a miña idea, a primeira cousa que facer é facer eso, publicala en Wikilog, que é a aplicación para camiños, e temos a ruta, podemos pensar como lle chamamos, a ruta, a peregrinaxe do Otero Pedrallo e seus amigos, entre Ourense e Santo de Teixido, que se pode convertir nunha ruta visitada, porque colles o metro no móvil e podes ir polo camiño, porque claro, o camiño que estaba nas minutas, que moitas delas están ahora pistas, os pellos camiños desapareceron, co cual é máis complicado seguirlos, pero polo menos sí que se vai poder seguir a pé se quere facer. Entón, aquí, en algúns casos destas minutas, incluso, aparecen os cultivos, aparece todo, co cual nos vai permitindo ver moi devagar todas as cousas. Vamos a centrar solamente no mapa. Vamos a ver como estaba, por exemplo, Cambeo. Mira que estaba totalmente rodeado de cultivos. Cando eu facía a tesis, a miña primeira tesis,
na zona da Galicia sudoriental, no macizo de Manzaneda, ou sea, Serra de Queixa, San Mamede, o Burgo e a depresión de Maceda, que empezo nos anos 80, cando que eu era un profesor de instituto, e tiño que facer a tesis cando podía, e recordo que todavía había moitos campos de centeo. Por eso tamén teño moita información respecto a seitura, a malla, en moitas aldeas da montaña, que a teño en diapositiva. Eu donei toda a miña biblioteca, ainda que non sei que pasou con eso, a Biblioteca de Galicia, toda a biblioteca que tiña dos meus libros, cando me jubilei. Tamén me están aí os do CISPAC, que é un centro de investigación da paisaxe das 3 universidades, me están pedindo que lle done as diapositivas. E para mí non hai problema ningún donalas, porque sobre todo algunhas son auténticos arquivos. Eu empezo a traballar, eu a miña carreira, como me dedicaba moito ao deporte, aquí Eduardo lo sabe, pero foi un dos problemas que tiven aí, o latín, non? Que tardei a probalo. Me dedicaba moito ao deporte, e empecé no 69 e acabei no 70, non sei que, bueno. Pero quero dicir que cando empezou a tesis, cando non sei que dicir xa, me perdí. Claro, que teño diapositivas desde os anos 70, as diapositivas clásicas, e depois teño xa digitais desde que empeza a haber aparellos. Eu sempre me estudo a tecnoloxía, entonces teño dos anos que finais dos 90. Entón, eso pasalo, pero claro, hai un problema, que eu nisso sou bastante desordenado. Entón, eu iba utilizando moita diapositiva nas clases e teño moi desordenadas. E se non lle poño que eu sei prácticamente onde son as diapositivas, porque o ser humano ten unha capacidade de memoria e a veces visual increíble, pero en outras non sei. Entón, sí que é certo que son fotografías de gran valor para poder comparar. Pensemos que pasaron 50 anos de que eu fago as primeiras diapositivas agora, co cal hai moita información. Entón, a paisaxe que van eles visitando é unha paisaxe totalmente diferente, é unha paisaxe totalmente humanizada. Eu, cando fixen un traballo en homenaxe a Pergeto Saavedra sobre dinámicas e factores da Serra de Queixa e demais, aí puden diferenciar un pouco as dinámicas que había no pasado e no presente. Cando domina, digamos, os cultivos, hai unha dinámica antrópica. É o cambio, que eu sempre falaba de Otero, de que todo estaba humanizado, que non hai un rincón que non este humanizado. Cando o que domina ahora o bosque, temos unha dinámica natural. Non é que sea unha dinámica natural porque este tal cual a natureza o deixou, porque aquí en Galicia natural queda pouco, non? Está todo moi mudado, moi transformado. Pero naqueles anos que les viaxen é unha Galicia diferente totalmente, porque o que domina é as cores brancas, que son os cultivos. E cando incluso algunhas, como estas, que pode ser mistura de cultivo e de mato. Aquí se pode ver que aquí hai partes de mato, que é o que se ve o gris, e as árbores. Por qué? Porque xa no 56 xa empezaba a haber abandono do campo. O sea, que a paisaxe que ven eles, Benchosei, Risco e Otero Pedrallo, non é exactamente a paisaxe que podemos ver aquí no 56. Pasarán xa casi 30 anos, co cual empeza a migración. Hai que pensar que a xente empeza a ir a Alemania, empeza a ir tal, a onde sea, eso un pouquinho máis tarde posible. Pero xa a migración empezará antes. Pero a migración xa a América empezou antes. Pero digo que cada vez se vai abandonando o campo, xa nos anos 50. Entón xa queda xa queda, digamos, menos cultivo que había. Pero xa vemos como que domina a aldea. Aquí se ve moi ben, por exemplo, non sei que aldea, pero podemos coller unha das que está no camiño. Se collemos aquí, por exemplo, Vilamarín, que ora Medreu, aquí se pode ver a aldea, se pode ver os campos de cultivo, e aquí se ve unha cousa moi importante. A paisaxe que le recorren é a paisaxe do centeo. Por qué? Porque á beira das casas o que había eran pequenas cortiñas, parcelas pequenas, que son estas. Que son as que están moi procuradas. As que teñen maior tamaño, que son estas de aquí, que xa están un pouco máis lonxe da aldea, son as campos de centeo. Que a veces, en algúns casos en Galicia, se facían o que era faceira. Un ano cultivaban nunha zona, outro ano cultivaban outra, co tema das agras e demais tamén. Entón, se ve moi ben que o monte, había monte, pero había monte tamén que estaba moi manexado.
porque hai que pensar que aquí hai unha secuencia moi común en toda Galicia. Cortabas o estrume que iba para as cortes, das cortes iban para as casas, para os campos de cultivo, que eran as onde estaban as hortas, as patacas, as berzas e demais, e máis alonxado, que tamén se levaba esterco, aparecían os campos de centeo. Eso, digamos, a nivel de aldea co entorno. E depois na ladeira, na Aba, o que había era, en función de que estuvera un bar fora pechado ou fora máis aberto, se é moi pechado, caso do Sil, aquí non hai prácticamente, non hai aldeas nas Abas. Está aquí na Boca Ribeira as aldeas. Por exemplo, Cristosende, por exemplo, Teixeira, todas esos que hai por a zona da Ribeira Sacra son exemplos magníficos de Ribeira, pero de Boca Ribeira. Aquí tamén, pero que a veces se fixa unha cousa, hai Boca Ribeira nas zonas que miran cara ao leste ou ao sur. Por iso temos Soutomanco, Feixos, Trasalba, pero non cara miran ao norte. É curioso como sin ter unha formación de enxeñeiro agrónomo, nin de edafólogo, nin de nada, os paisanos sabían o que era bo e o que era malo. Que era bo solos que tuveran suficiente profundidade, segundo, que tuveran suficiente humedade, e terceiro, que estuveran ben soleados. Por iso, a maior parte das viñas no Ribeiro están mirando cara ao sur. Cando o val se abre, como na miña terra, na zona enfrente de Santa Cruz está fea, que son vales abertos, sí, o do Avia, que como o norte-sur está moi ben soleado, está cultivado un lado por outro, pero na terra de Xesús, ou tamén Toser, todo aquilo que é moi aberto, aí sí que temos, digamos, viñedos, pero cando se pecha, si imos a Ribeira Sacra, por exemplo, a zona máis dos Cañóns, bueno, tanto na Ribeira do Miño como na Ribeira do Sil, sobre todo na do Sil. Na do Sil vemos que, onde está todo os viñedos agora, é mirando ao sur. Hasta nos anos 56 tamén estaban mirando ao norte. Tamén estaban cultivados zonas que agora son totalmente carballeiras. Pero cando a necesidade obliga a procurar todo para poder ter o máximo recurso, cultívase todo, inda que digamos a calidade do viño de unha zona a outra sea distinta, pero por iso isto ven a conto de que o que estaba dicindo, cando o vale moi pechado, digamos que en esta zona non hai Boca Ribeira, na que miro ao sur sí, e cando se vai abrindo, digamos que as aldeas van baixando hasta o fondo do val, que é o que temos no Ribeiro, por exemplo, que van baixando desde a Boca Ribeira hasta a Ribeira. E entonces, en cada secuencia, que temos? Temos que, de arriba a baixo, se facemos unha catena, unha secuencia de solos, na parte superior apenas hai solo. Son solos moi pouco profundos. Na zona baixa, en teoría, é onde pode haber máis profundidade do solo, por erosión vai acumulando, pero tamén a zona máis húmeda, sobre todo en onde chove moito. Aquí estamos na zona máis mediterránea, entre aspas, que chove menos, pero onde chove moito, hai moita humedade, que hai aí? Os prados ou os lameiros. Onde están as aldeas maioritariamente? A media ladeira. Por arriba, por exemplo, na zona da montaña, en todos os sitios teñen os campos de centeo, e ao redor das casas teñen os cultivos de horta e demais, e nas partes baixas teñen os prados. Este sistema é un sistema tremendamente racional, e que Otero se decata de todo isto cando lo fala tamén, non? Que cando dice aquí hai isto, aquí hai outro, porque é o normal. Na zona de Trasalbe, por aí, nos Xaos, os centeos, que eu me acordo cando vivía en Taballancos, a campo de centeo era a parte chaira. Os viñedos da zona, que é curioso, porque a calidade da uva a uva, sabes que a vendima facíase antes na Ribeira que en Trasalba, non? Baixaban os da montaña, como lle chaman ali, a facer a veces os vendimedores e demais, viñan da montaña. Por que? Tarda máis en madurar, a calidade do viño en principio é peor, ten menos alcohol, todo iso se nota moi ben cando se vamos en relación insolación, altitude e, por suposto, tamén humedade e sol. Ben, para non enrollarme máis, que nos queda? Bueno, 10 minutos. Bueno, entonces, si fixados que eles se van, digamos, bueno, unha cousa, para verlo rapidamente. Deixa aquí, teño aquí unha cousa, xa que o teño aquí, xa que o fixen. Despois volvo. Vamos, imos aquí. Vale.
Vale. É curioso os dibuixos que fai Risco, que son tremendamente, son unha pasada de diseño da paisaxe. Estos son, hai el Mardón, que é un arquitecto americano, fixeron unha clasificación, digamos, dos elementos da paisaxe. E falaba da textura, e tamén falaba das liñas da paisaxe. Aí está a liña da paisaxe, que son moi útiles para entender como son as tipos de paisaxe. Bueno, aquí de Galicia, que eu tiña a do ano 56, que é a primeira que está a que edita Galaxia. Depois conseguín, bueno, a biblioteca de do ano 45. A primeira do 26. A do ano 45. Además está moi boa. E aquí aparecen, por certo, o que son os mapiñas que el mete. Que tamén son moi útiles para o tema de, bueno, ele vai metendo os mapas das cidades e demais. Entón, bueno, eu me fui basando en estas dúas lecturas para ver o tema. Pero aquí me centrei sobre todo en peregrinaxes. Países que non. Entón, el fano de... Realmente rematan, chegan 11, despois volven o 12, non? O sea que do 4 ao 11 de xullo de 1927. O libro está publicado despois no... Ben, entón aquí relata, bueno, o viaxe, e aquí é o recorrido no Fontán, o recorrido no que sería o mapa do relieve a partir de modelos digitales, a cantidad de regatos que van pasando por o camiño, a cantidad de aldeas, de concellos, de tal, e aquí, bueno, aquí a viaxe. Entonces, do 4 de xullo van de Ourense a Viana. Viana, que é unha aldea pequeniña que está aí. Bueno, aí vou pasar de rápido. Aquí fun apuntando unha cousa, non? Seguen cara a Cambeo, en Palme, despois cara a Lugo, continúan por Reádegos, pasan tal, e despois chega a Viana. Vou moi rápido. Aquí iba metendo o que estuve enseñando ahora, de os mapas que me permiten ver devagar. Este era Ourense daquela época. Vilamarín, fun metendo os mapas, aquí xa non son as minutas. O que tiño montado son as minutas, estes son xa os mapas topográficos nacional, que son interesantes, porque se pode ver moi ben os campos de cultivo, non? Creo que teño aquí unha... Se ve no mapa tamén? A ver. Todo o que estes son campos cultivados. Estas líneas. O sea que atravesan unha zona, como dicíamos antes na foto, van atravesando unha Galicia tremendamente traballada, non? Bueno, como vamos mal de tempo, bueno, Risco vai facendo dibuixos de cruceiros, de pazos, de paisaxes, por iso é moi interesante este traballo. Sería interesante pois ir comparando o que había e o que hai, reconstruindo, facendo fotos e tal, pero bueno. Aquí, despois van de Viana a Monterroso, bueno, aí vamos, aquí, bueno, vamos o que comen, o que non comen aquí. Despois, hai unhas aldeas que vou facendo, pois repisa, van sacando as fotos. Despois, os eixos van de Monterroso a Paras de Rei. Incluso interesante etnográficamente, non? O mercado de Monterroso, que era famoso, eu cando vivía en Ferrol, íbamos, creo que é o 2, e sigue sendo, non? As caballerías, o mercado, toda aquela vida que había. Aquí van, hai rato que van, despois van, sepáranse, digamos, da ruta, van a Lugo, como isto que xantan Mesón Santa Comba, cos amigos, tal. Despois siguen e van, chegan a Rábede, eu non sei se este é don Ramón ou non é don Ramón. Eu non sei quen é, non o apuntei. Este é un deles, non sei se é ben Xosei, se é Risco é o que facía o dibuixo. É Risco, a mellor difícil, vale. Despois van de Rábade a Vilalba, un chapó así, entón. Aquí ves, o día 8 de xullo xantan bacalao no Mesón de Gaibor, e depois chegan a Vilalba onde se espera Antonio Noriega Varela, o sea que van tamén recibindo e visitando a xente, depois chega a Villalba. Despois aquí, aquí outro día aquí vamos a ver máis días, as Pontes, van polas Pontes, van facendo dibuixos.
O 10 de xullo chegan as Pontes Ortigueira. Aquí ves, é interesante, o domingo 10, Risco Fernández Oxea queren seguir camiñando. Otero Pedrallo lesionouse. O sea que yo Vinchocase no pé, tuvo que parar e xa foi en coche. Iban a dar a conferencia, pero non pudo dar a conferencia galeguista, non se pudo facer. Despois van aí en Ortigueira, dibuixan, a min isto me encanta, estas líneas, como se dibuixan dun xeito tan simple, as paisaxes. É interesante, porque tamén hai tipoloxías de vivenda distintas ao longo do camiño, que se ve moi ben. Aquí chega a Vixiarbeira, aí ten poño o modelo digital, e aquí, bueno, vai en cabalo, Otero Pedrallo, xa vedes que chega mal, non? Non ten culpa o pobre home que se lesionara, non? Eso lle pasa a calquera. E despois volven de novo, chegan a Sant André de Teixido, van a Cariño, aquí están a punta de Vixiarbeira, que é a primeira foto que puxen na presentación, é a Ortegal, e o martes 12 xa están en Cariño, cos amigos que van, despois se van por Lugo, e de Lugo despois chegan hasta Monforte de Lemos, de Monforte de Lemos van a Ourense. Ben, isto era o que tiña preparado, pero me parecía interesante, a ver, Augusto, enseñarlle esta foto de aquí. Esta é a capelada. Non topei, teño, pero non topei a de Sant André de Teixido. Esa era a Vixiarbeira, toda aquela zona de Sant André de Teixido. Bueno, e entón aquí creo que o material que temos, que é para falar máis devagar, que pode servir en síntesis para demostrar que a paisaxe dentro, digamos, do Otero Pedrallo xeógrafo, que me corrixe Manuel, se quere, se non se digo algo incorrecto, para ele o principal, sobre todo, era o tema esa da apreciación da paisaxe, a paisaxe e demais. E para min, sin ter unha formación científica dura e pura, como podemos ter despois outros que nos formamos en xeografía solamente, pero esa intuición que tiña para verlo é realmente increíble. Xa veixes o que dixen a Manuel cando me dicía que non seguía. Sí, na tesis aí Manuel dicía que non lle dá importancia, sí que valorou, pasa que hai que valorar todo en a súa xusta cousa, non? Entón, eu creo que sí que esa visión que ten da paisaxe, da percepción, realmente é sumamente interesante. E a ver se outra vez remato este chollo. A ver se remato o traballo que lle manda a Patricia alguna vez. E podemos falar nada máis. Alguna cousa máis desto que é interesante. Pois nada máis, moitas gracias.